sabemos o que pasou este mes de agosto aquí en Valdeorras, non só en Valdeorras, os lumes de alguna maneira van marcar o final de ano, esa situación que vivimos vai a marcar tamén o noso futuro, o futuro da nosa paisaxe. E o primeiro que quero que quede constancia é unha mensaxe de recoñecemento e forza a toda a comarca de Valdeorras, a comarca veciña e irmá, a comarca do Bierzo e a outras moitas comarcas que sufriron estas vagas de lumes horrorosos. Ao final, o que temos agora, primeiro, as lapas, esas que nos metían medo, despois ese fume que non nos deixaba respirar, pero agora o que xa vemos son esas fondas feridas do lume, no que tamén arde parte da paisaxe de Florencio. Nos levamos moitos anos explicando que a paisaxe era fundamental na obra de Florencio, pois tamén a perdimos. Pero, aínda que todas estas feridas van tardar en sandar, nós, como Fundación, somos conscientes de que a cultura ten moito que facer e moito peso nesa recuperación, tanto a cultura como a educación. Por iso, fora do que tiñamos decidido para esta gala, imos modificar un pouco a situación, o deseño, e queremos facer unha gala benéfica. Nunca cobramos entrada pola asistencia aos nosos eventos, aos nosos actos, pero esta vez sí que o queremos facer. Vaise cobrar unha entrada de 5 euros a todas as persoas que asistan á gala, porque necesitamos colaborar na revitalización da nosa fauna e da nosa flora. Hai un montón de iniciativas, non queremos quitar peso a ningunha delas, sino que queremos sumar apoios. Somos conscientes de que tanto a fauna, todos os animais que poboan os nosos montes están nunha situación crítica, e queremos recoller con estes 5 euros, que consideramos que non é unha aportación que non é moi grande, que non vai afectar os petos, porque sabemos que todos estes incendios tamén están a ter unha repercusión económica en moitas familias. Trataremos de invertir e facer público e completamente transparente esa palabra, todo o diñeiro que recaudemos, tanto a través das entradas como a través dunha fila cero que se abrirá en conexión coa conta bancaria da Fundación, farase todo completamente público, e buscaránse iniciativas ou crearemos iniciativas propias nas que fagamos accións dirixidas iso á recuperación da fauna e da flora. Estamos a analizar un montón de propostas. Sabemos que tanto no Bierzo como aquí hai asociacións que xa se están poñendo en marcha, que están a recoller alimentos para os animais, que están a analizar cales deben de ser estas primeiras plantacións que nos protexan das chuvias que nos chegarán no outono. Estamos a falar con universidades para organizar traballos de voluntariado e apoiar traballos de investigación, así que todo ese diñeiro